a lesión do base valorista Callaway sofre un edema óseo no xeón direito dereito e non se sabe con precisión o tempo de recuperación. Podría estarse xogar semanas ou meses. Por iso o club quere rastrexar o mercado para buscar un posible sustituto na posición de base. Calaway, sen duda, é un, un jugador importante por súa veteranía, súa conocimiento, os consejos. Hemos perdido a un base puntualmente, pero tenemos un... Un quinto entrenador, un cuarto entrenador, ¿no? En la pista que está constantemente apoyando, aconsejando e animando a seus aos A ausencia de Caloway obriga a David Navarro que volve ao principado a xogar como base. Isto non é novo, pero Moncho Fernández recoñece que o limita a hora de buscar solucións tácticas. Non va a ser algo novo porque lo ha hecho e lo hace durante todo o ano porque entrena durante todo o ano en esa en esa posición, pero bueno, lógicamente non é un no es un un base puro, no, e Y el problema de esto es que te quedas, bueno, pues ante cualquier inconveniente, eh, te, quedas, te quedas muy justo.